Ribeira bailará a ritmo de folclore e pandeireta en abril, maio e xuño. O Concello organiza un roteiro de música tradicional da man das asociacións do municipio para percorrer todas as parroquias. A transmisión do saber popular é o obxectivo marcado polo Concello de Ribeira organizando Roteiras Cantareiras, unha serie de actuacións que levarán a cabo as asociacións folclóricas da vila nas diferentes parroquias. A iniciativa vai da man do Día das Letras Galegas, dedicado este ano ás cantareiras. Este ano, ao adicarse as letras galegas ás cantareiras como as principais narradoras e transmisoras da cultura popular e da lingua galega, pensamos en facer unha actividade que homenaxeara as nosas cantareiras municipais. Ribeira é un concello rico en varios grupos de mulleres que levan moitos anos cantando numerosas cancións e facendo diferentes actividades ao longo de todo o municipio, e mulleres que están tamén agora retomando e ensinándolle aos cativos e ás cativas este saber popular. O programa comeza o 27 de abril en Palmeira. Non será esta a única parroquia da programación, senón que percorrerán todo o Concello de Ribeira. Vamos facer un roteiro. Queremos levar as nosas cantareiras a diferentes puntos das parroquias que ten o Concello de Ribeira para que se den a coñecer ali, non? É dicir, poñer ao mellor as pandeireteiras de Carreira en Aguiño, poñer as de Aguiño en Palmeira, poñer as cantareiras en Oleiros, etc. Entón, iso que imos a facer é como as letras galegas non son só 17 de maio, son todos os días do ano, pois imos a comezar esta etapa primaveral, que esperemos que o tempo nos acompañe máis que no inverno, para comezar con estes roteiros. Imos a comezar o 27 de abril, ese domingo 27 de abril, no Bermú, van a comezar Bailadela e Sete Linguas de Aguiño, visitando a parroquia de Palmeira, cos seus cantares, e van estar ali amenizando os veciños e as veciñas que se queiran achegar. Continuarán o 3 de maio con parada en Currubedo e Olveira. De aí pasarán a Artes, a Carreira, a Castiñeiras e rematarán en Aguiño. O 3 de maio, as pandeireteiras Airiños da Guía e as pandeireteiras de Carreira van a visitar Currubedo e Olveira. O 17 de maio, o propio Día das Letras Galegas, aquí en Ribeira, vais a celebrar un pasarrúas de Taúme e tamén vai estar Bailadela e Sete Linguas na Praza da Igrexa, cantando para todas nós. O 24 de maio, as garridiñas e as xibalbeiras das amas de casa van a ir a Oleiros e a Artes. O 31 de maio, Taúme tocaralle cantar en Carreira e Castiñeiras, e pechamos esta actividade o 14 de xuño cas cantareiras e cas ferreñas que irán a Aguiño. Unha actividade coa que o Concello pretende poñer en valor o traballo das pandeireteiras e o fomento do folclore, incidindo especialmente na infancia. Esta actividade márcase dentro da programación que celebra a Consellería de Cultura para conmemorar as letras galegas, unha efeméride que pretende poñer en valor a importancia de preservar as nosas tradicións, pero tamén, sobre todo, a importancia de legar aos nosos fillos e fillas a lingua galega. Temos que indicar que as cantareiras ao longo da historia do noso país foron as primeiras transmisoras da cultura popular e da transmisión oral da lingua galega. E, por tanto, nesas coplas, nesas rimas e nesas cantigas, as cantareiras o que facían era ensinarlle aos seus fillos e fillas novas expresións cun rico vocabulario